Que tal, señoras e señores? Son as 7 da tarde, aquí estamos os do A Voltas co Prato, como cada tarde, cociñando en directo na Televisión de Galicia, cociñando no mellor programa da televisión, da historia desta televisión. Da televisión da historia, sí, é da historia desta televisión. Sí, o A Voltas co Prato, sei que nos queredes moitísimo. A ver, tamén me equivoco eu. É así, non se pode ser perfecto en todo. É o que ten. Seguídenos, por favor, en @voltascoprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. É que cociña pois xente moi guai neste programa, porque afortunadamente temos xente espectacular. Así que imos chamar aos cociñeiros do día de hoxe. Recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merchi Rodal, aplauso para eles. Papa, papa. Pois aquí están os dous. As maravillas gastronómicas. Hai 7 maravillas no mundo. Madre mía. E hai 2 máis gastronómicas. É unha máis a túa camisa. Bueno. Oi, cantas van? 10, xa. 10 maravillas. 7 máis 2, dúas que son... Fondo de armario. Ti xa non eres... Fondo de armario. Xa non eres maravilla gastronómica, pero Merchi Rodal, sí. Merchi, como estás? Ben, moi ben, a verdad que sí. Que tal a semana? Moi ben, un sol espectacular, o sea, na praia, paseando todo o día. Claro, en Cangas como vai o tema? Porque non sei se... Como eso aí non vos dá tanto Nordés como na Coruña, non sei se ventea moito ou non ali. Vouche dicir, a miña casa está orientada ao sur, é un... Vamos, temos, como se espectáculo todos os días. Sí? Sí, sí, sí. Joder, que chulo, eh? A ver se nos invites un día. Sí, cando que irades. Espectáculo. A ver, espectáculo. Julius, que? Que? Eu non sei onde está orientada a miña casa. No, No. Pois é algo que hai que Pero facer. espectáculo hai tamén, eh? Pero eso tengo que Madre mirar mía. antes de comprarla. Claro. Pero olvidaste. Bueno, veña, vamos cociñar a ver que nos trae Carmen de Cuntis. Hola, son Carmen. Hola, Carmen, estabas aí, Carmen? Eres ti Carmen de Cuntis? Chocolate, por de sempre, rellenos tamén están moi vos. Nunca os probei salados. A ver os cociñeiros o que saben facer. Un saludo para toda a miña familia. Espera. A ver, está ben que lle aplaudades a Carmen, pero eu non lle entendí nada. Pero tes unha, mira, tes unha idea aí, unha idea. Vámolo volver ver. Carmen, eu non sei por que Carmen de Cuntis. Hola, son Carmen e veño de Cuntis. Son un montón de larpeira. Encantan os donos, pero a verdad non os sei facer, nunca os fixo. Váleme de chocolate, por de sempre, rellenos tamén están moi vos. Nunca os probei salados. A ver os cociñeiros o que saben facer. Un saludo para toda a miña familia. Ahora sí, esa era Carmen de Cuntis. Bailar un poquinho. Subir a música non nas coita. Cómeme todo. A ver, Donuts? cómeme el don. A ver, xa está. O da selección musical, Sí, temos que darlle unha volta neste programa. Sí, sí. Carmen de Cuntis pedía donuts e eu son, o sea, fan dos donuts. Non se poden comer normalmente porque, a ver, son o que son, pero están boísimos. Non tes idea do que son. Os meus sí que os Perdona. vas poder comer. Por qué? Habitualmente. Por qué? Porque é todo proteína. Todo proteína. Ai, xusto que necesita un corpo como o meu. Claro, sí. Sí. É o que máis falta che fai, además. Correcto. Bueno, peituga de polo, verdura, un poquinho de queixo. Todo proteína. Polo de pataca, receita de traca. Eso que che dixe, directora. Claro, home, que Que bueno. pasada. Como fiou, Menudo... Confiou, Menudo refraneiro O sea, que ten. Ten máis refráns ela que ti fondo de armario. A cousa que Xulio Mato vai facer uns donos salgados, non? Entende? Van salgados. Fritos, crocantiños, moi ricos. A ver se saben. A ver se saben. Claro, porque Van ser, estamos de estreno con esta receita, señores. como habitualmente con Xulio Mato. Van ser salgados os de Xulio Matos de Merchi Rodal, entendendo que se é a deusa das tortas vai facer algo doce, non? 12. Vou a facer a mellor receita de donuts xamais probada. A receita do xa libro da Voltas co Prato. Página 167. Página 167. Mira, colla aí. Ostras, sabes Ostras. as receitas de memoria? Donde... Home, claro. Tamén che dixo directora? No, Pero eso sabía unha eu. receita de donuts que sae sempre de maravilla, espectacular. Receita Página de Fanny. 167, a ver se podemos ver. Aí Saludos, está. Fanny. Aí está. Receita de Fanny. Página 167 do libro da Voltas co Prato. Epa, aí está. Que libraco, Libraco, Se non o tedes, o que tens que facer é ir compralo para non ter que anotar a receita. Está aí San Valentín, aí o deixo. Está aí San Valentín. Entón, hoxe temos unha batalla. Hoxe van pasar cousiñas. Porque, señoras, señores, hoxe no Voltas co Prato temos
Donus 12 contra Donus Salgado. Está fatal da cabeza, Está fatal da cabeza. Non respirei, en todo... Pois non marchen, queden na galega porque marchamos 30 segundos a publicidade e a volta cociñamos con Merche Rodal. Ata agora, quedades na galega. Seguimos na televisión de Galicia, son as 7:05 da tarde, vamos cociñar en directo con Merche Rodal. Veña, Merche. Bueno, o primeiro, facer a masa dos donuts. Te dicías que non hai que comer todos os días. A masa, o que leva é fariña, un anaquiño pequeno de manteiga, sabes a cantidade de azúcar que non é nada. No. Leite. Son 80 gramos de azúcar Para comer todos os días, está razón. para 15 donuts. Ah, bueno. A ver, non sei. Pero bueno, despois vai meter marmelada. Eso é porque Claro. vou nos facer de festa. Claro. Evidentemente. Pero non os donuts normais, que non levan iso. Están boísimos, e podes comelos. Xa. Pero Bueno. fritos. Merche Rodal di, como nutricionista experta que é, que non hai problema ningún por comer 27 kilos de donuts ao día. Non pasa nada. Dicen eu iso. Os donuts son, Dicen eu según iso. Merche Rodal, os donuts de Cangas son sanos. E vos en Cangas a xente almorza donuts, come donuts, merenda donuts, Mira, donuts con bogavante. para que despois, cando vas por aí, collas calquer no supermercado, calquer cousa envolta en plástico que non miras nin o que é, e deso non hai problema por comer, verdad? No, eu dixen que non se poden comer todos os días. Foi o que dixen. Entón, eso inclúe... E eu Os dos- dicen que 15 donuts levan 80 gramos de azúcar. Polo menos. Bueno, despois levan un pouquiño máis. Quería dicirlle á xente da casa que xa que a receita está no libro da Voltas co Prato, na páxina 167, vamos facer unha cousa que se me acaba de ocorrer agora. Estás a pensar. A ver, a semana que ven é San Valentín, Que me queres dicir? que seguramente tenes moito humor na túa vida. Entón, podemos facer un sorteo? Sí, claro. Vale, vamos facer un sorteo do libro da Voltas co Prato para a semana que ven, antes do día de San Valentín, perdón. O venres 13 diremos quen é o gañador ou gañadora do libro do programa. Pero o que queremos que fagades é que nos enviedes fotos do voso amor. Sí, Como do o que voso sexa. Cal é o voso amor preferido de todos os amores que tedes? Pero na Por exemplo, cociña, ou na vida, ou todo donde? vale, por exemplo, Todo cal é o vale. teu amor, Merche? Bueno, O teu amor dos favoritos, de todos os que tes, cal é o teu favorito? se tivera que falar na cociña, o meu amor, sen lugar a dúbida, sería o cocido. Oh, Adoro o cocido, amo o cocido. É o mellor cando me levanto o domingo saber que vou comer cocido. pois, Merche, terías que mandar unha foto de cocido do teu cocido ao noso Instagram, @voltascoprato. Eu, por exemplo, mandaría, pois, De que? o Ebro 160 de meu irmão. Sí, o trator, que me encanta o Ebro 160. Ou os meus gatos. Todo vale, Ten que ser amor. E despois, como O vai a amor. ser o sorteo? Quen gaña? Pois Como bueno, decidimos quen é o mellor amor? A ver, vamos meter todos os participantes dentro da nosa peceira, Vale. con todos os nomes, Vale. sacaremos un, e será o gañador ou gañadora. Pero queremos que nos enviedes o voso amor, o amor máis puro, máis verdadeiro, o que sexa. Sí, porque... Love is in the air. Marco con Julio Mato. Marco con Julio Mato. Por exemplo, Julio Mato, cal é o teu amor? Pois... Non tens que decirme a mí se non queres, No, pues, se non es tío, amor propio. No, Vale, vale, teño dous amorazos A ver, na tío, casa, teu... tres amores na casa. o sea, molaba, Non molaba vale, que non, o nunca sea, ti eres... podes decir os teus gatos. Eu non podo decir as miñas fillas. Sí, home, sí, pero era para non caer no típico. Claro, o típico son os gatos. Va a decir... No, Sí, o típico son as fillas. Toda a xente que embellece sola...
Quero Vale, ratos. pois sí, pero ti poderías, por exemplo, dicir o teu coche. Queres moito ao teu coche. Non, non digo nada, No? o coche. Non, o coche é un coche. É un gato, é un bicho. É un gato, un bicho. Bueno, Veña, vamos cociñar, donos salgados. donos salgados. Pataca, mira, isto sí que é contundencia, Eso sí que é amor, eh? Isto sí que é amor, Mira, mira. polo e pataca. Pataca, teño pataca aí, que xa esmaguei co tenedor, e polo. E agora vamos a botar todo isto, mira. Ceboliña. Cebola, Isto é cebola. todo salud, Mira. Ah, ves, o Pimento verde. teu parece como bastante máis sano que o de Está o Merche. polo cocido e a pataca cocida. O resto Xa vai está. cru, vale? Mira, zanahoria. Isto é que parece unha ensaladilla. Isto é todo salud. Bueno, parece un... Sí. Mira, queixo relado. Neste caso mozzarella, vale? Vamos a variar un Vamos a pouco. comprar algo fora tamén. Sí, non vai ser. vamos a comprar, estamos Vale. sempre gastando o carto aquí. Mira, un ovo. Pero cantos donos vas facer? Pois non sei, pero visto, para todos. Vas facer para todo o público, Para todos. Mira, e temos aquí tamén allo en pó. Vamos a botar un poquinho de pimenta. Collín o bol máis grande que había, non se me dá para remexer isto, A ver, como, para o remexer carmado. Sí, claro. Todo, claro. Mira, Eso que é perixel. perexil. E temos aquí tamén 3 colleres de maicena. Ah. Vale? E agora vamos a ese do remexido. Donos salgados de Xulio Mato. O amor de Xulio Mato, por exemplo, podería ser a amalgama. A amalgama, mira, moi ben. Amalgama, mira. Pois sí. Unha foto Mira. da amalgama de Xulio Mira Mato como sería... amalgama, mira como vai amalgamando. Ves, mira como amalgama. Oh, que Pero bonito. non sei cal sería o meu amor, Pero, de verdade. pero o que sí que temos é Xulio Mato, Que? 12 amores. 12 badaladas. Sí. 12 amores, 12 baladas na televisión de Galicia, 26, 27, 31 de decembro. Vamos a intentar. Chamádenos, como Vamos a por sempre, o 664-4834-19. Ese é o teléfono a voltas comprado. Tamén queremos saber, a través do teléfono, cal é o vosso amor. O maior amor que tedes, pois aí o podes dicir, xa como sempre, no 664-4834-19. E ademais, repartimos cartiños a golpe de venres, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Na televisión dos donos. Moi ben, xa acabaste de gustou. Claro, gustouche. Queres que chame a Sí, convidada claro, para vai. que vexa a túa Hombre, amalgama? que vaya vendo esta amalgama, que é unha maravilla, Pois recibimos cun fortísimo aplauso a Carmen de Cuntis. Un aplauso para ela. Para Carmen. Arrímate por aquí. Arrímate por aí, vaya. Ese salpica? No, non vai salpicar, espero que non. Espero que non. No, porque ainda non. Si che salpica a ti, salpica a min e a mí non me gusta que me salpique. No, Cañotas Entonces, A verdade, Cañotas está segura. Él sempre está en zona segura. Bueno, Carmen, dinos cal é o teu amor, así. O sea, o amor así en xeral, algo que che guste. Algo que me guste Sí. todo ahora. Ahora todo. Jubilade, breve xa. O amor, a xubilación. A xubilación. Ves? Sería unha foto moi bonita que nos mandaran ao Instagram, sabes? Xubilado. Claro, Como a xubilada, gusta? Como a xubilación como amor. Xulio Mato vai facer un dono Mira, ten salgado. aquí unha pasta, unha base que é polo, pataca, verdura, e temos aquí xa, mira, xa temos a amalgama lista. Vale? Con isto vamos a facer unhas boliñas. Vamos a facer un burato no medio, vamos a rebozar e vamos a fritir. E ben. Entón vai nos quedar super crocante, super cremoso por Que dentro. curioso eso, É curioso, verdad? Está frío. Sí, sí. É como así, a masa está como un pouco así. Non sei. Ten pan relado, valos rebozar. Vámonos pasar por, vamos a facer unha especie de tempura, vámonos sumergir na tempura, despois vámonos pasar por pan relado e fritir. Ostras, estar moi lanzado, Moi lanzado. Estar moi lanzado. É venres, entón hai que... Hai que arrear. Hai que darlo todo. É así, bueno, pois Carmen, que che parece? Ben, ben. Ben? Ben. Pois queres ir ver o de Merche? Tamén, ya. Vamos para con Merche Rodal, veña. Hola, Carmen. Hola, que tal? Vamos. Estou facendo unha masiña de donuts. Imos facer os doces. Estuve remexendo a fariña, co azucre, cos ovos, un anaquiño de manteiga e teño aquí o lévedo que lle puse un pouco del máis de leite e un poquinho de azucre. E agora botámolo por aí e temos que amasar un montón e despois deixar que levede, Ajá. que suba de así volumen Doble. e despois damos a forma de donuts. Con este trebello que temos aquí, que xa lle fai o buraco por fora e por dentro. Ah, van ser pequeniños. Despois medran, Ah, sí, por... Tamaño donuts van a quedar. Ah, sí? Sí. Ah, pero medran o fritilos, non? Ou como... Medran das dúas veces. Medran cando deixas levedar e despois medran fritilos. outra vez ao fritilos. Mira como sabe Carmen. Xa fíache donos? Non. No. Pero todas as masas son Cominos. así. Comíchenos moitas veces. Recordamos a xente que esta receita moi parecida é a receita que fixo Estefanía Colmeiro no libro da Voltas co prato Moi páxina, parecida non, é a receita pero de non están Estefanía. rematados igual.
Bueno, ti remátalos vale. dunha maneira distinta, pero sí que é a receita das cantidades e demais do proceso de facer o donut Está na aí. páxina 167 do libro da Voltas co Prato, que se non o tedes, mal feito, porque o tedes que anotar a mau. Se comprades o libro da Voltas co Prato, xa vos ven aquí, impreso, para todos e todas vos. É así. Bueno, Donuts. amasamos, deixamos levedar e mira, esta masa, a metade desta masa vai levedar un montón e quedaría así, por exemplo, Ah, xa tes aí a trampa. como temos aquí. Vale. Así. Preciosa. Esta hora damoslle co rolo, un poquinho de fariña, sacamos. Vale, con que o vas a acompañar? Porque vexo aí amorodos, vexo marmelada... Claro, imos fritir os donuts normais e despois partímolos pola metade. Poñémoslle nata montada, un pouquiño de marmelada de amorados e cuns amorodos naturais. Despois vámoslo ver, Merche? Claro, home! E despois Carmen vai no probar. Sí. Hombre, claro. Pero estalo dicindo como que tes ganas de probar. Claro que teño Ah, fame. vale. Pero temos primeiro para comer un cachiño de salgado e despois de dulce. Temos todo o menú hoxe. Cal che ten mellor aspecto, Carmen? Eu non sei. O que o probemos? O que probemos dis. Dis. Por vouche pedir entón que vayas á zona de sufridores e despois chamamos, te vale? Moi ben. Veña, dámoslle un aplauso a Carmen que está hoxe connosco na Voltas co Prato a Televisión de Galicia dende Cuntis. Señoras e señores, hoxe batallamos facendo donuts, doces e salgados, pero, con permiso de Xulio, vou vos adozar a tarde contándovos como comezou todo. Houve un tempo no que Nova York se chamaba Nova Ámsterdam, porque ali vivían moitos neerlandeses. E sí, foron eles os que levaron o oliebollen, literalmente, bolas de aceite, ata América. Ollo, que daquela non tiñan burato. Foi 200 anos máis tarde, cando un mariñeiro tivo problemas para fritilos de xeito homoxéneo, e tivo unha idea, fixolles un burato, e dende aquela, pois todos foron éxitos. Ao noso país chegaron en 1962, e fixéronse tan famosos que chegaron a venderse 250 millóns ao ano. Atención, uns 8 donuts ao segundo. Agora xa non custan 5 pesetas, por máis novos, 3 céntimos ao cambio. Pero seguen sendo un antollo típico dos vendres, aínda que sexan salgados como fai Xulio Mato. Falade con nós, como sempre, en @Voltas co Prato e enviádenos esas fotos de amor, vale? Para o sorteo do libro que xa está activo. Fotos do que máis queredes do amor da vosa vida, sexa unha persoa, unha cousa, unha comida, o que queirades, en @Voltas co Prato. Imos con Xulio Mato. Pode ser un árbore, Pode ser un árbore. Pode ser un cactus. Pode ser un cactus. Vas que abrazar un cactus. Abrazar un cactus. Bueno, vouche enseñar, mira. Mirad a bandexa. Temos aquí un poquinho Mirad a de bandexa. No, espere. Quero que a xente vexa A bandexa. como aprobaches plástica en primaria. Sí, mira, ves, é facer así un... Moi Isto é ben. a famosa O con un canuto esta. Vale, mira. Vale. Fariña. Collemos esta masa que tiñamos aquí e vamos a facer forma de bola. Aplastamos un pouquiño e simplemente... Ah, ti non usas trebello ningún nin nada. No, eu uso as miñas habilidades plásticas, como diste. Moi ben. Aí temos, ves? Debuxo técnico de Xulio Mato. Dibuixo Bueno, mira, vou facer un máis e xa me poño co rebozado, porque senón ao final póñome con chilindradas e despois non me dá tempo. Cilindradas que está facendo Xulio Mato, pero temos unha pregunta de concurso con 50 euros en xogo. Señoras e señores que estades na casa, de que son os donuts que fai hoxe Xulio? De polo e pataca. De Polo e traca. pataca. De traca. Vai a traca de polo e Vai a pataca. traca de polo e pataca. De Pois polo e mira, pataca, 664-483419. Aí vedes o teléfono do Voltas co Prato, que xa o tiñades que ter guardado, pero se non o tedes, anotado agora ou anotado no libro do Voltas co Prato, Eso é ideal. páxina 167, recita de Merche Rodal, e recordade que son 50 euriños de que son os donos de Xulio. Polo e pataca, que non me acordo. Casi digo polvo. Estaba quedando fluido, tal. Sí, bonito. iba quedando moi ben, E de repente- hasta que falei eu. Sí. Bueno, mira, vamos facer... Bueno, con estas cantidades que fixemos, Sí. danos para uns 30 donos destes, É que estou vendo que Claro. usaches que o 15% do que Claro. tiñes aí. Sí, por eso digo que... Mira, vamos botar aquí fariña. Ten 8 donuts, pois ao millor, home, 30 non sei, pero, bueno, Sí, pode ser, pode ser. Pode ser. E agora vamos a ir mesturando hasta ter unha pasta Homoxénea. homoxénea, no, e que sea un poquinho espesa. Vale, aquí vai facer o que ven sendo como a tempura, Como non? unha especie de tempura. Como unha especie de tempura do donuts. Eso, efectivamente. Botácheslle fariña. Fariña e auga, nada máis. E nada máis. E nada máis. Despois vamos a pasar por pan relao. O sea, vas mollar aí o donuts e despois por pan relado. Eso é. Entón, agora vamos a lixerar un poquinho máis. Perfecto. Pois voute... Temos que podelo sumerxir, escurrilo e pasalo por aí. Voute deixar homoxenizando. Moi ben.
E vamos con Merche Rodal, porque xa levamos 12, caralho. É que aquí ule xa... Ule a engorde. Ule a sabor. Ule a recreo. Sabes? A fin de semana, Ule, sí. felicidad. Ule a ir a de 10 en Arzúa diante do cole a comprar ali, sabes, uns donos, sabes? Pero que che no gusta máis? recreo. Envoltos en chocolate ou os normais? A ver, os eu son dos de clásicos? chocolate. Sí? Sí, eu son moi de chocolate. Pois eu dos clásicos, Sí, sí, sí. Eu teño un problema, sabes que a min, eu agradezco moito que aquí nunca cheguen tantas donos e tantas historias como fan os americanos. Pois sabes que os americanos teñen 30.000 tipos de Sí, cada cousa. sí, sí, que é sí. desesperante, porque é malísimo todo, pero bueno. Entón, claro, eu agradezco moito que só haxa 3 tipos de donos. Elises os que hai, Xa senón está. tens que probar todos. Claro, exactamente. Entón, despois de facer os donos como aquinillo este, que é unha maravilla, porque Sí, o que mira, faz é estiras. estirar. Non, Teríamos que esperar a que levedadra. vale. Pero teño máis e outra vez. Ah, Mira, eses mesmos donuts. Despois de levedar, ves como subiron un poquinho? sí que foron medrando. Pero ahora son súper delicados. Por qué? E non se poden, se os colles coa man, defórmalos, é unha pena. Valos meter co papel. Metémolos co papel, vale? Mira, facemos así. Vale, pero espera, pero, quero dicir, os que se fan de maneira industrial fanse así ou non? Pois non sei. Sí, ten Non toda a sei. pinta que están con papeliño facendo Vale, non sei. Ao mellor ten unha máquina que xa... Non sei. Mirad, Xa se despega, vale. sí, debemos saber onde poñemos este, aquí, por exemplo. Pois, das ou non? Sí. Ola, mira, estás empezando a fritir os donos de Merche Rodal. Non Son moi queremos fáciles de que facer, se frían, o sea, que o aceite este, pois teño a 7, vale? Porque senón fanse por fora de repente, por dentro quedan cruz. Por eso... Puxeronlles. Por eso cando os compras moitas veces, polo medio hai, hai como unha liña branca porque se fai menos, non? Esa liña Fanse dun lado e do outro lado. Claro, e cando lle das a volta, Claro. se controlas ben a cantidade de aceite, cando lle das a volta, xusto hai un momentiño aí que non lle dá o aceite tanto e queda esa liña. Pois queda moi bonito, Queda a verdad, moi chulo. queda moi chulo. Mira, Non fixadvos, sei, sai directamente o papel, xa está sacando o papel Merche, bueno, E aí, pouquinho a pouco, e mira, estes que son máis pequeniños, voute deixar Non pasa fritindo, nada, vale, sí. vou repartir cartos con Xulio. E sabes onde imos ir, Xulio? A onde imos? A un sitio maravilloso, Culleredo. A culler... Sí. Bon, moi ben. Loli, que moi tal? ben. Boa Hola, tarde. Loli. Hola, buenas tardes. Como estás? Pues muy bien, pero estoy en Boedo. Como? Boedo. Que pertenece a Culleredo, que Vale, que eres de... Vale, perdón, que eres de perdón. Boedo. Eu estaba dicindo... Que está dicindo? Pensei que era unha forma de dicir que chovía moito, sinceramente. También. No, Pero- pois eu, a verdade que estaba un pouco perdido, porque estou super concentrado aquí con Estás estes donos. concentradísimo. Bueno, que che parece, Loli, as receitas que facemos hoxe? Pues pareceme muy bien. Sí. Justamente todas estas que hacemos, vamos, pero estas también me parecen bien. Ti queres máis de doce ou de salgado? Máis salgado. O sea, que ti escollerías Anda. os de Xulio? Sí. Sí. Que gusto, que gusto. Pues mira, xa- Me tenía muy boa pinta, Xa casi tes os cartos. No, di Aquí que... en Boedo estamos muy acostumbrados con sal, ¿sabes? Ah, Porque... Teño lo que dicir, mira, aquí facemos unha cigalada. Eu non Facedes- sei como non conocedes Boedo. Como? Facedes unha que non se escoita moi ben, que No, que facedes cortas unha... sabor. Unha cigalada Unha cigalada. no mes de agosto. Sí. Que tedes, mira, sabes todos invitados oyendo cada un dice. pero isto é unha maravilla de chamada. No, pero escoita, daste conta de que nós vamos che dar 50 euros e vai salir máis caro que nós vayamos á cigalada. Daste No, conta no, de que non hai pregunta, que xa tes os 50 euros. Coñota, eu estou te dicindo que tades todos invitados oyendo cada un dice. Collendo cada un o ti, que Pois xa dixo. está, perfecto. Tamén. Mira, eso Vale, estou fritindo os donos. Vale, bueno, pero interésame, Xulio, interésame. Hombre, Unha a mí- cigalada sempre me interesa. Hombre. Veña, Loli, por 50 euriños, dime de que son os donos que fai Xulio. Pois de polo e patata. Moi ben, un aplauso para Loli, que leva os 50 euros, van para Culleredo. A
Loli vai seguir barata a cigalada Qué con guai. 50 euros. Moi ben. Que unha cigalada, que a mí Unha cigalada, non se me ocurre pois. nada mellor. Loli, mandamosche un bico grande. Vale. Vale, Veña, gracias. un bico. Gracias polo convite. Chao, chao. Hasta loguiño. Chao, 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 chao. Cigalada en agosto, Cigalada, en Pulleredo, eh? Sí, sí, sí. Cuidado. Mira. Eu vou, Mira, isto xa está... Vai nela, on Xulio fire. Mato, vai nela. Vamos a ver como van. Vamos a deixar un poquinho máis. Sí, porque, a ver, Mira, mentres se van facendo eses, vamos Sí. a facer unha salsiña. podo Moi dar rápida. unha opinión. Sí, dime. Dime, Bonitos de ver non son. xa estamos. E nós? Nós sí. Nós non. Nós sí, Xulio. Teste que querer un pouco máis. No, no. Aí está o amor propio, ves? Ves? No, pero... Mira, vouche facer a salsa mentre se doran. Vale, vale, vale. Mira. Non vou criticar os seus donos de momento. No, no, Porque no, ainda no, por no. riba van a estar vos despois, xa sabes. Home, claro, mira. Vale. A ver como están. Pero non lle vamos a dar a metas o volta. dedo ao aceite, Vamos a dar- ó. Non, estou metendo o dedo ao aceite. Non, ó, non. No. Aí Pero- está. Veña. Vamos ao tema. Mira, auga. Vale. Auga. Salen aí as cantidades de todas formas, Mira, Salen aí as vinagre de cantidades. arroz. 125 mililitros de auga. Vinagre de arroz. 4 culleres 4 cuilleres de vinagre de de arroz. vinagre de arroz. Eso é. Mira. 5 cuilleres de azúcar. Moi ben. Tacho dicindo director? No. Ah, sabe. No sei, no eu. Vale, vale. Mira, e unha culler De ketchup. de ketchup. Ó, Aí está. Entón, que salsa. isto é unha salsa agridoce, a típica salsa agridoce que hai nos restaurantes asiáticos cando vas por aí. Vas a ir Xa como unha verás, salsa agridoce para mesturar co pa donut. mollar o dono. Que vou te dir unha cousa, o donut bonito de ver non será, pero xa está empezando a olir isto. Ule moi ben, Ah, xa... É bonito, eu non sei onde lle ve lo feo, tío. Bueno, é que a beleza tamén é subxetiva, Xulio. Efectivamente. Mira, isto é simplemente disolver. Guau! E tense que reducir moito a salsa. No, simplemente que se disolva. Mira, aquí teño un boleciño cun poquinho de agua tamén, outra culler de agua e vamos disolver esta maicena. Vale? Entón, simplemente a vamos a espesar, poñer a punto de sal e despois vamos a cortar isto que a mí me encanta, que é o tallo verde da cebola tenra, así picadinho, e botámoslo por riba. E temos unha salsa espectacular. Tes un plan aí na cabeza, eh? Sí. Montado. Me encantan que salgan ben, ademais. Veña, deixámonos a Xulio, imos comer rodal, que ela está na parte 12 da vida. Claro. Joder, xa estamos. Por favor, Mira, xa temos os Ah, donuts. mira, además quedaron como as boliñas e todo, porque fixeche as boliñas. Claro, fritín as boliñas e fritín os donuts. Donlle doulle as fixeches voltas. os buratos. Sí, porque eso está boísimo igual. Sí. A ver. Parecen bolas de Estamos futbolín. o sacalos do aceite e deixámolos aí a que... Mira Perdón, como che un queda a pouquinho de liña, aceite. ves? Queda che liña tamén a ti. Sí, mira que bonita. Merchi, Dime. podes me jardar? Sí, claro. E dous tamén. Vale. A clave, como que non? A ver, Merchi é a miña amiga. Merchi vai me guardar un don. Non o Ou probo dous. agora, quero probalo despois rematado. Vale. En que aceite frites que é oliva? Ou Non, xirasol? este é xirasol. Podría ser oliva suave tamén. Pero se tiña xirasol e non lle dá nada de sabor. Claro, Entón que se non gústame. se usas un de oliva igual lle dá... Non queda mal, está ben, pero tiña xirasol e... O sea, Vale, ahora- decidín que sí. Chegou o momento de verdade. Enchos de sabor. Vale. Imos facer a salsiña para encher eses donuts. Cortámolos pola metade e imos poñerlle isto. Nata. Nata. Vamos a darlle aí, tes aí o batedor. Pois debería estar. Ese aí abaixo. Está aquí, toma. Viste que montamos a nata, engadimoslle un pouquiño de leite condensado e para darlle consistencia, leite en pó. Claro, mira onde estaba o azúcar. O resto do azúcar. Onde estaba? Nata, leite condensado, marmelada... Ose venres, Ose mañá de venres. sábado, festa. Vale, marcho co público, veña, que xa me estou poñendo aquí mal, veña. Vamos para lá, vamos con Carmen de Cunha. Veña. Carmen. Carmen, Non che gusta. No, sí, encanta, me encanta, non te equivoques, no. A mí só hai unha cousa que non me gusta que é o fígado. Fíjate. Eu despois o resto, A todo está moi bo. O fígado está aquí. Ti non sabes o que dis, Carmen. Pois o traballo para o gañotes un día que lle fixeron aquí no Ves, está dicindo o señor que un día fixeron o fígado aquí e pasei no mal, E pois ese día non vin lo. Pasei no mal, Eu vendo, Pasei no moi mal. hasta escapou e todo. Escapei por aí atrás.
A quen se lle conte facerme un fígado a min? Día correr a gañota, día Sí, mira gañota. quen se ría era a miña tía, na casa. Porque sabe que non me gusta, di, ai, vinte correndo co fígado e tal, non sei que. É unha risa pasalo mal. Pero non che gustou igual. No, non me gusta, de verdade que non me gusta. Pero os donuts sí. Queres ir ver as receitas de preto? Bueno, Veña, vamos para lá, vamos con Merchi Rodal. Dámoslle un aplauso a Carmen de Cuntis, vamos para lá. Con Merchi Rodal, para Liofo. Veña, ponte aquí do seu ladiño. A ver, Hola, Carmen. Mira, hola. xa temos aquí os donuts. Están fresquiños. no, claro, acabas de facer, va a estar fresco. Teño na manga, pusen na manga esa mestura de nata montada con leite condensado. Uf, Con un poquinho de leite en pó para que quede así espesiño. Ahora, un pouco de marmelada de amorodos. ai. Ai. Estou pasando fame, sí. Levo uns días pasando fame para hoxe. E agora un pouquiño de Amoroso. por amorodos. E despois voulle poñer, como lle pusen aquel, un pouquiño de azúcar moído por riba. Moi bonito. Ti E vou crees, facer algún máis. ti crees que merece un aplauso? Eu creo que sí. Pois vamos dar un aplauso a Merchi. Veña. Espectacular Merchi, que acaba de fazer uns donuts riquísimos e probablemente máis baratos que os comprados. Probablemente. Sí. Veña, vamos con Xulio Mato. Carmen. Bueno, Carlos, mira, xa teño aí 4 preparados para que probes ti e vamos case sacar esta outra tandada. Que ao final quedaron bastante bonitos, eh? Home, mira, o aceite ten o bo que cando fríes todo mellora, Mira, Vale, vamos a esa é a botar aquí salsa porque esta mesturaches salsiña, mira. a auga e parece- a maicena, non? Eso é, entón queda espesiña Oh. e aquí temos estes brotes que che dixen, mira, Que che encanta poñerlle. que me encanta, porque que me encanta o sabor que lle dá, dalle frescura. Sí. E temos esa salsiña que cando mollemos o donos vamos levar a ceboliña e a salsa. Así Pois mira, vamos a dar tamén un aplauso a Xulio Mato, Moi se lle ben. demos a ela, hai que dar a Xulio, é así. por eliminación, non? E creo que chegou un momento de probar, Carmen. Queres ir? Sí, claro. Veña, vamos probar. Pase por aí, veña, venga. Uf. Eu vou facer unha pregunta de concurso que hai xente na casa esperando e quero saber, quero que me digades de que son os donos de Merchi Rodal. Merchi, Dime, de que son os donos? de nata e amorodos, por exemplo. Pois de nata e amorodos, ao 664 4834 chamado a voltas co prato, 50 euros en xogo, de nata e amorodos. Carmen, vai dando primeiro, eu diría co salgado. Sí, sí, Primeiro, claro, non? Como na vida, como na vida. Exactamente. Non te Bueno, quedes- hai xente non que te lle dá quedes. igual. Aí está, Carmen de Cuntis probando. E nós, mentras tanto, imos a Porto do Son. Bótalla máis, se queres. Xunta a Josefa. Josefa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas, ¿qué tal? Como estás? Ven. Bueno, pois veña, por 50 euriños quero que me digas de que son os donos de Merchi. De nata e amoroso. Moi ben, un aplauso para Josefa que leva. Aí está, os 50 euros. Josefa, quero preguntarche que che parecen as receitas. Eres máis de salgado, de doce? De dulce. Ai, Bueno. esta é da eso é porque pode, sabes? Ainda non lle quitou o mérito. Eso é así. Bueno, veña, mandamos un bico enorme, gracias por chamar, vale? Parabéns. Bueno, Hasta loguiño, chao. Un bico grande para a xente de Porto do Son, que sabemos que nos ve moita xente tamén en Porto do Son. Eu quero aproveitar para darlle os parabéns aos dous cociñeros, porque as receitas, además, de seguro que ricas, que o dirá agora Carmen, quedaron moi impresionables. E bonitas, quedaron moi Moi bonitas. bonitas, moi bonitas, así que estou bastante contento coas receitas. E como probou xa a Carmen de Cuntis? Non vira a nevarada, eu. A nevarada está chula, A nevarada está chula. Carmen de Todo Cuntis, mellora. despois de probar as dúas receitas, con esa cara de circunstancia, tenme que dicir quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Me encantou o salado. O salgado de Xulio Mato, Aí está. Os donos salgados gañaron, Curioso, señoras, señores. Nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos o luns, como sempre, con máis receitas a voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao. Mua. Siente el movimiento. Dulce y salado, que te dulce, salado, que es dulce y salado. Nos vemos.